alcaldesa de Vilariño, está Marcos, o concelleiro de Cultura e Deportes. Damos a palabra a Amable, ou primeiro quen quere, cualquera deles, para que vos falen un poquinho, que vos conten todo o tema do Entroido e do que estamos a faer nos tres concellos para ser de interés nacional. Pois, Amable, podes falar cando deseses. Bos días a todos e a todas, gracias por vir. Ao Director Xeral de Turismo, gracias por desplazarse hasta aquí. O Xefe Provincial de Turismo tamén que está aí, Cecilio, perdón por dir. Gracias tamén aos compañeiros que veñen pois a acompañarnos Cousas do directo. Que veñen a acompañarnos con nosos traxes de cada Entroido, non? Que ao final teñen que buscar horas libres ou pedir un traballo para acompañarnos, e a veces quedan un pouquiño aí relegados e hai que dar esa importancia que teñen. Eu vou falar un pouquiño do martes de carnaval, que é o que me toca a min. Nós levamos 5 anos facendo conjuntamente isto. A verdade é que foi unha idea naquele momento que arrancaba con algunha dúbida, pero vamos, estamos todos involucrados ao 100%, independentemente de quen estea no señor